As mulleres teñen contribuído á evolución da ciencia dende os seus inicios a pesar das dificultades para que fora recoñecido o seu traballo. Ata aí non moito, a maioría non podía asinar os seus proxectos e os grandes premios sempre recaían en compañeiros varóns. Oxe, como cada 11 de febreiro, celebrase o Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia, unha xornada onde reivindicar o seu espazo. Que é fundamental para dar visibilidad a todas as eh, científicas, a todas as mulleres que nos dedicamos a la investigación e para eh, incentivar novas vocaciones. Hoxe en día, a pesar de que os números de científicos en activo aumentou considerablemente, as mulleres continúan sen ter a mesma visibilidad que os homes. damos un pasito hacia atrás porque priorizamos eh, en el momento de o ascender otras cosas como es a nivel el cuidado de los hijos el cuidado de las personas mayores entonces eso condiciona bastante al final la, la propia digamos eh, la propia evolución de la mujer en sus puestos de trabajo eh, es eh, cuántas mujeres rectoras hay en la universidad. Yo, por ejemplo, fui la primera mujer catedrática de mi área en toda Galicia. A solución asegura E. Clara. Educación. Es fundamental eh, trabajar la, la igualdad, eh, trabajarla desde pequeña, trabajarla en el, en el núcleo familiar. Eh, todos somos iguales, independientemente del género. eh, tenemos que tener las mismas oportunidades y, y, es fundamental, es necesario luchar por esa igualdad real. Dende a Asociación a Ciencia en Femenino, desenvolven obradoiros en colexios de toda Galicia para achegar os máis novos ás vivencias e coñecementos de mulleres destacadas no ámbito científico. Oxe será quen dadun senne nenos do colexio Illa Verde de Lugo.